día, chamo Pablo Cartello e vou explicar os cambios de unidade a capacidade. Que temos 5 litros a mililitros. En primeiro lugar, temos que facer unha escaleira de litros a mililitros. Que son litros, decilitros, centilitros e mililitros. Como de litros a mililitros hai 3 saltos, hai que multiplicar por 1000, que dá 5 litros e dá 5000 mililitros.